La CIGA convoca a los ourensanos a protestar contra la reforma laboral, los presupuestos que la Xunta destina a Ourense y la reforma de las pensiones, con una manifestación que tendrá un recorrido habitual. Unha manifestación que sairá do pabillón dos Remedios, que terá o recorrido habitual de Progreso Paseo para rematar diante da subdelegación do Goberno. É unha manifestación que coincide coa de outras vilas de cidades de Galiza e ten como obxectivo continuar adiante a campaña de movilizacións que estamos a facer e que fixemos xa no seu momento contra a reforma laboral do Goberno e contra outras futuras reformas que están previstas, como a reforma das pensións, do sistema público de pensións, e en concreto, precisamente por tratarse de unha oposición a todas esas reformas, o lema será contra as reformas do capital, non?